A mostra a próxima parada, as peregrinas toman a cidade, quere facer unha homenaxe ás mulleres en xeral a través de 12 esculturas de peregrinas. Nos últimos anos, si se vende falar en distintas accións de peregrinas, pero durante moito tempo, sempre a imaxe icónica do camiño eran peregrinos homes. Quixemos facer 12 esculturas diferentes que exemplifiquen distintas mulleres que vemos que chegan a Santiago, que vemos polos camiños, e tamén falar de que no camiño, o camiño fondo é como un pouco a vida, non? Hai unha serie de dificultades, unha serie de etapas que pasar, algunhas son máis sinxelas, outras menos. Levamos as mulleres sempre cargas nas nosas mochilas, e un pouco con este xogo propuxemos o escultor Álvaro de la Vega que fixera en madeira estas 12 mulleres que no fondo somos un pouco todas. Cando Gemma, a comisaria, me fai esta proposta, pois eu centrei-me un pouco no aspecto do que significa o camiño como tránsito e tamén como sufrimento, non? Porque son para personas non habituadas a andar, como sucede con moitos peregrinos, é moi duro facer tantas etapas seguidas, entón decidín engadirles ou asociar a equipaxe, non? Que é o que nos vai ao lombo, que nos pesa, asocialo a aspectos dos que acabo de falar. Entón, algunas das figuras, das pezas, non todas, levan certas referencias un tanto metafóricas, esa idea do sufrimento, do cansacio, da dureza, nunha palabra física, do camiño. No meu traballo, desde fai anos, desde que vivín aquí na costa, concretamente en Rianxo. Rianxo é un lugar onde hai moitas bateas, entón nos peiraos de Rianxo aparece con frecuencia desfeitas de bateas que renovan. E gustoume moito a coloración destas madeiras usadas que cos óxidos dos clavos que as atravesan, ademais das traves de ferro, pois cambian de color, convírtense en o color habitual do eucalipto, convirtese en color azulado, violáceo, e gustoume moito esta especie de sufrimento que manifesta a madeira usada. Das 11 pezas deben ser 7 ou 8 con madeira reciclada e outra con madeira de castañeiro, que é outra das madeiras que utilizo sempre. En realidad son as dúas madeiras que utilizo agora mesmo. Todo o traballo que fago iníciase ca presentación da idea nun papel, é dicir, o deseño, o dibuixo. Entón, empecé a marcar tipologías, digamos. Era interesante que estas mulleres representaran casi todo o mundo, non? Mulleres orientais, mulleres negras, mulleres occidentales, todo. Ese era un dos aspectos que me interesaba tocar, é dicir, a muller do mundo. O proceso que se sigue sempre empezas a traballar cas ferramentas máis rudas, a parte máis abocetada, máis ruda tamén do material, e despois todo é un proceso de converxencia hacia a sutileza, non? Sutileza tamén cas ferramentas, a sutileza pois, nos acabados ou no perfil final da figura. E ese é o meu proceso, e despois acaba pois, hasta eso, manexando pinceliños para darle un pouco de a cor. A cor eu dona sempre unha cor transparente pintada que perviva sempre a madeira. Non, iso é fundamental, a presenza do material inicial ten que estar aí. Non son de pintar con colores opacos de maneira que a madeira quede oculta detrás das pinturas. Non. O protagonismo ten a madeira. Unha vez que as dei por terminadas, quedei bastante satisfeito. Quizá, ao mellor, ampliei un pouco a miña gama de cores, que eu son máis de cores mortecinos, de cores tendentes ao gris. Van máis co meu carácter ou co a miña forma de interpretar as cousas. Pero quedei satisfeito porque era necesario tamén que cromaticamente pois, tamén fora
un abanico, unha experiencia amplia que se pudera tanto como a propia procedencia destas mulleres. Non? Cando falábamos de que era interesante dar un aspecto universal do que é o movimento hacia Santiago, do que significa o Camiño de Santiago, tanto para crentes católicos como para outras persoas.